actuaran durante cada año. Y cada año eran 1.164 en 2011, 1.159 en 2012 y 1.304 en 2013. Por lo tanto, o vosotros calculan diferente o a mí no me coinciden esas cifras. O é que a xente agora infarta de 8 a 3 da mañán, porque rematando, como puseron vostedes esa unidade de 8 a 3, pues se ve que a xente moi disciplinada e infartan esas horas, non? Eu o que teño que lembrar aquí é que o hospital, desgraciadamente, sigue sin dotar, que os servizos que se van a dotar, que agora mesmo están coa adxudicación do diálogo competitivo, son servizos que van a estar privatizados e que me parece unha vergoña que a estas alturas, 4 anos despois de inaugurado o hospital, as persoas teñan que estar sufrindo, seguir sufrindo, sine die, porque non sabemos cando se van a implantar eses servizos, esta situación tan lamentable. Nada máis e moito. Gracias, señora Solla, para...